Bos días a todos. Reanudamos as rodas de prensa ordinarias do Consello da Xunta iniciado este ano 2022. Aproveito para felicitarles o ano a todos os medios de comunicación que se atopan nesta sala e os que nos podan seguir a través de videoconferencia. Ben, como ven sendo habitual, lamentablemente xa fai casi 2 anos, empezamos cos datos da situación da pandemia na comunidade autónoma. Temos activos, de acordo cos protocolos que vimos aplicando durante todo este tempo, actualmente 59.451 casos. Onte producís unha baixada notable dos casos activos, casi 24.000 se deron de baixa como consecuencia de aplicar o protocolo dos 7 días aprobado polo Goberno durante as últimas semanas. A pesares diso, por criterios de prudencia, só baixamos os casos activos que levaran 10 días, e non 7 días como poderíamos facelo de acordo co protocolo axeitado. Facémolo con 10 días porque hai algúns supostos no que o paciente, despois dos 7 días, aínda ten algún efecto e non se lle dá alta de forma automática e, por tanto, vamos a ser prudentes e a estimación de casos activos de acordo co protocolo autorizado de 7 días de cuarentena en Galicia, aínda aplicando 10 días para non dar de baixa a ese caso activo, baixan en Galicia en neto 17.000 menos, co que se queda en 59.451. Digo que son 17.000 menos porque onte tivemos 7.875 novos casos. Por tanto, entre os 24.697 que baixan por levar máis de 10 días como caso activo e os 7.875 de novos casos, a disminución neta de número de activos é de 17.000. Por tanto, a cifra actual de casos activos en Galicia baixa a 59.451. Destos activos, 57 se atopan na UCI, a metade. Sen pauta de vacinación completa, seguimos acreditando que a xente que non se vacina está utilizando o 50% das camas UCI por patoloxía COVID. Son 2 casos máis que o pasado día. E nos hospitais, 457 ingresados, que son 4 pacientes máis que no día anterior. Estamos observando que aínda temos a maioría dos pacientes ingresados en UCI e en planta de casos Delta. Eso, evidentemente, nos dá unha certa esperanza de que, a pesar de que xa a maioría de casos activos sexa da variante Omicron, as xentes que están ingresadas maioritariamente son casos Delta. Concretamente, na UCI, o 74% da xente de UCI acredita a variante Delta do virus e na hospitalización é o 63% de variante Delta, o cual acredita, por tanto, que a Omicron leva, de momento, polo menos, menor impacto nos ingresos que a variante Delta. O 99,1% dos persoas infectadas por COVID permanecen nas súas casas con determinada sintomatoloxía, a maioría deles asintomáticos, outros con sintomatoloxía leve, é dicir, 58.937 persoas. Por tanto, digamos que afectados do total de persoas con caso COVID é o 1%, exactamente o 0,9%. O 0,1% na UCI, o 0,8% en hospitalización e o 99,2% na casa. Eso é a radiografía o día de hoxe na pandemia COVID. Lamentablemente, tuvemos que anotar 3 novos falecementos, por tanto, seguimos con mortes con COVID na comunidade autónoma e levamos xa 2.832 persoas que faleceron dende o mes de marzo do ano 2019. A nivel comparativo, estamos na media aproximadamente, tanto en incidencia 7 días como a 14 días. O que sí seguimos claramente sendo a comunidade autónoma con menor ocupación hospitalaria. Seguimos sendo, con moita diferencia, a comunidade autónoma donde temos menor ocupación hospitalaria, que é, sin dúbida, o dato máis importante da pandemia. Na UCI temos un 7% de cama ocupada, o triple na media de España. En Galicia o 7%, en España o 23,7%. E na planta, en Galicia o 5,5%,
o doble en España, o 13,7. Este entendo que o dato determinante da situación da pandemia. Cantas persoas ingresas unha vez que contraen o virus? Pois en Galicia o 0,9%. 0,1 en UCI, 0,8 en planta. E estamos co triple de ingresos de UCI na media de España e co doble en hospitalización. En caso a positividade, Galicia tamén é a comunidade autónoma con menor positividade de España, de acordo co Ministerio de Sanidade, o 23%, frente a España o 38,8%. Pois ben, nesta situación imos a seguir traballando en canto a vacinación. Somos a comunidade autónoma con maior porcentaxe de población vacinada cunha dose. Somos a comunidade autónoma con maior porcentaxe de población vacinada con 2 doses. Somos a comunidade autónoma coa maior porcentaxe de población vacinada con terceira dose e somos a comunidade autónoma con maior población infantil de 5 a 11 anos vacinada con 1 dose. Isto acredita, por tanto, que somos a comunidade autónoma con máis población vacinada e con menos población ingresada. Este, volvo a reiterar, é o obxectivo da xestión da pandemia. Facer moitos test, evidentemente, o indicativo de novas incidencias nos preocupan, pero o que temos como obxectivo fundamental é seguir vacinando para que a xente non necesite ingreso. Por tanto, que unha persona vacinada se infecte, normalmente pasa a COVID de forma asintomática. A cuestión importante é cantas persoas ingresan, en Galicia o 0,9, e cantas persoas fallecen. E de momento Galicia, xunto con Canarias, son as comunidades autónomas con menor mortalidade de España. Sobre este aspecto quero reiterar o chamamento que fixemos ao Goberno na conferencia de presidentes o día 22 de Nadal, no xeito de que nos deixara seguir aplicando as doses de reforzo antes de que sin necesidade de esperar a que transcurriran os 6 meses. Isto era algo fundamental para nós, porque senón, a partir deste fin de semana, teríamos que pechar os vacunómetros, os lugares de vacinas masivas. Bueno, tivemos agora xa a confirmación na Comisión de Saúde Pública de que o Ministerio acepta que podamos vacinar a toda a xente que leve 5 meses dende a segunda dose, o cal abre unha esperanza para seguir sendo os primeiros, ou polo menos de momento os primeiros, no número de vacinas dispensadas en Galicia. Reiteramos, nos parece ben esta rectificación do Ministerio, felicitamos que por fin, aínda que con bastante tardanza, podamos xa poder empezar a localizar e empezar a citar as persoas que leven menos de 6 meses, é dicir, de momento estamos autorizados para os que leven 5 meses, xa os podemos vacinar de forma inmediata. Ben, esta semana, situación da vacina. Esta semana temos citado a casi 127.000 persoas entre 40 e 49 anos. E rematamos con este grupo de idade esta semana. Esta semana tamén tiñamos citado a 49.000 nenos de 5 a 11 anos. As tardes dos martes, dos miércoles e de hoxe xoves. Vamos a citar as persoas de repesca o próximo sábado desta semana, e cual tamén esta semana remataremos coa primeira dose os maiores de 5 a 11 anos. Por tanto, podemos decir neste momento en Galicia, con todas as matizacións, porque, lóxicamente, unha persona que ten COVID e positivo non vamos a dispensarlle a terceira dose, un neno con COVID non vamos a dispensarlle a primeira dose, e hai persoas que aínda faltan como consecuencia de distintas dificultades logísticas, pero con carácter xeral, hoxe podemos decir que o próximo sábado Galicia finaliza a vacinación coa terceira dose de todos os galegos e galegas de 40 ou máis anos, e que Galicia finaliza esta fin de semana a vacinación coa primeira dose dos nenos e nenas de 5 a 11 anos. Damos, por tanto, por finalización. Ahora faremos repescas, por suposto, pero digamos que finalizamos deste xeito, creo que nun tempo bastante récord,
todas as persoas de 40 ou máis anos vacinadas coa terceira dose. Cales son os próximos pasos? O luns e o martes, 17 e 18 de xaneiro, vamos a facer repescas de este colectivo, de persoas de 40 ou máis anos ou de nenos de 5 a 11 anos. Todas as persoas que tiveron dificultades para acudir á cita. O próximo mércores, día 19, ata o domingo, día 23, empezamos a vacinar a 182.000 galegos de 39 anos, 38, 37 e baixando ata 30 anos. Evidentemente non vamos a poder vacinar a todo o colectivo entre 39 e 30 anos, pero sí os primeiros 182.000 galegos e galegas a partir do próximo mércores 19 ata o domingo 23 de xaneiro inocularemos a terceira dose xa na década dos 30, entre 39 a 30 anos. Isto no que a vacinación se refire. Cal é a situación actual? A situación actual, pois evidentemente non temos aínda acadado o pico. Pensábamos que o pico podíamos acadar na terceira ou cuarta semana de xaneiro. Mantemos esa expectativa, pero o certo é que se mantén un número moi alto de novos casos positivos, onte casi 8.000, dos cuales prácticamente a metade son de autotest de antíxenos. Por tanto, como estamos facendo moitísimo test de antíxenos e como moita xente está mercando test na farmacia, pois nós sumamos todos. Non só sumamos as PCR que facemos nos servizos sanitarios ou os antíxenos que facemos no punto de antíxenos, tamén sumamos cando unha persona notifica que ten un autotest con positivo, o sumamos dentro dos novos infectados o día. Pero, reitero, as primeiras ondas recordarán que non existían test de antíxenos nas farmacias e, por tanto, solamente computábamos aquelas persoas que o Servicio de Saúde podía concretar esa positividade. Agora sumamos todas, absolutamente. Unha persona que acude a unha farmacia de positivo o notifica a central de rastreo e automáticamente se suma dentro dos números diarios. Pois ben, a pesares diso, pensamos, insisto, que hai algún indicio de que na terceira e cuarta semana de xaneiro debería de empezar a disminuir o número de novos casos. A vista desta situación, como saben, onte o subcomité decidiu manter as medidas suaves e proporcionais que mantemos en Galicia. Na hostelería, o único medida que temos é a restricción de consumo en barra, e no sector do ocio a única medida é que os fines de semana, en vez de cerrar ás 5 da mañá, se cerra todos os días ás 3 da madrugada. O resto de medidas desde o punto de vista de sectores económicos pois non ten ningunha limitación en Galicia nos últimos meses. Limitamos os fines de semana, que é cando se produce máis interacción, o toque de non queda, de luns a mércores ou de domingo a mércores non hai esa necesidade e, por tanto, propoñemos ao Tribunal Superior que disminúa esa restricción nos días onde non hai problemas de acumulación de botellóns ou problemas de acumulación de festas nas rúas. Algúnas decisións adicionais que quixera transmitir en relación coa pandemia. No ámbito escolar, esta semana, como digo, finais de semana, imos finalizar a primeira dose dos nenos entre 5 e 11 anos. Evidentemente, non temos pauta completa, porque aínda non pasaron as semanas axeitadas para esa pauta completa, e por iso decidimos adquirir 50.000 test de saliva para distribuir en todas as escolas galegas para que calquera persona que teña síntomas automáticamente se pode facer o test e os rapaces da clase se lle entregue un test de saliva para que na madrugada ou no momento que se levantan o día seguinte podan facer un test de saliva e poder acreditar se están contaxiados ou non están contaxiados e evitar así os contaxios nas aulas. Esta é unha decisión que creo que é unha decisión positiva que está tomada xa por parte do Consello da Xunta no día de hoxe e que o protocolo se está pechando entre a Consellería de Sanidade e a Consellería de Educación. Esperemos que os primeiros test de saliva empecen a próxima semana xa a distribuirse nos colexios. Por tanto, ante un positivo na aula, os coordinadores de COVID e de Sanidade entregarán aos alumnos de esa aula un test de saliva para que fagan o autotest coa primeira saliva na mañá do día seguinte.
Tamén adoptamos a decisión, toda vez que onte no Consello Interterritorial, sorprendentemente, o Goberno de España decidiu non actuar, adoptamos a decisión de facer a alta e a baixa temporal ao mesmo tempo por parte do médico de atención primaria. Se trata de axilizar o traballo de atención primaria e de reducir o impacto das baixas na economía. Era unha solicitude das empresas maioritariamente en relación a este asunto. Por tanto, o novo protocolo marca os sellamentos en 7 días. No momento en que unha persona se lle dé a baixa, automáticamente se expide a alta o día número 7 e, no caso de que non teña ningún tipo de sintomatoloxía, se incorpora de forma inmediata, sin necesidade de volver a acudir a ningún médico ao seu posto de traballo, e no caso de que manteña sintomatoloxía, deberá de poñerse en contacto a través da central ou do centro de saúde para pospoñer a baixa no seu caso. Actuamos unha vez máis ante a ausencia da decisión do Goberno de España de dictar unha medida homoxénea para o conxunto do país, para o conxunto de España. Unha medida que debería de ter o aval do Ministerio de Sanidade e do Ministerio de Seguridade Social. Sorprendentemente, se nos dice que cada comunidade autónoma faga o que considere oportuno. Isto ten un impacto, desde o punto de vista económico, inmenso nas arcas da Seguridade Social, pero parece ser que estamos máis preocupados os presidentes autonómicos que o Goberno central. Pois ben, estas son as decisións que acabamos de adoptar. Valoramos positivamente de que o Ministerio por fin nos deixe vacinar as persoas que levan menos de 6 meses coa segunda dose. De momento temos autorización para os que leven 5 meses. Valoramos, por tanto, positivamente isto. Se non lo hubieran deixado facer fai semanas, estas persoas que empezamos o mércores, seguro que podíamos empezalas días anteriores, pero, lamentablemente, a autorización témola dende esta mañá. E por eso citamos para o próximo mércoles, xoves, venres, sábado, a 138.000 galegos, creo recordar, 182.000 persoas de 39 e menos anos que serán citadas nos próximos días e acudirán a partir do próximo mércoles. 50.000 test de saliva para intentar disminuir as interaccións nas aulas e tamén as baixas de forma inmediata cun protocolo que entendo saliu hoxe para todos os médicos de atención primaria e que podan, a partir de forma inmediata, de dar unha baixa e unha alta, sabendo o traballador e a empresa o día en que empeza a baixa e o día en que se debe de incorporar a súa empresa, salvo que se manteña sintomatoloxía de base como consecuencia do virus. Seguimos nos temas sanitarios e hoxe seguimos cumplindo o compromiso de mellorar os hospitais comarcais. Hospital Público Comarcal de Verín, 4 millóns de euros para un novo edificio de urxencias e para actuacións de eficiencia enerxética na totalidade do hospital e para un novo edificio para o punto de atención continuada. É unha obra que licitamos 4 millóns de euros e que terá unha execución de 14 meses. Será un edificio de 1.500 metros cuadrados, onde se ubique as novas urxencias do hospital, o punto de atención continuada, e, adicionalmente, imos a impermeabilizar as cubertas de todo o hospital e a instalación de 620 paneis fotovoltaicos para suministrar enerxía ao conxunto do hospital. Imos a incrementar tamén as plazas de aparcadoiro de 167 actuais a 200. Seguimos cumprindo os nosos obxectivos cos hospitais comarcais. Levamos investidos cerca de 27 millóns de euros en 4 hospitais comarcais, 8 millóns e medio de euros no Salnés, 1,6 no Barbanza, 1,5 en Monforte e 15 millóns no Hospital da Mariña. E seguimos executando actuacións en 6 hospitais comarcais. 1,6 en Valdeorras, 280.000 adicionais no Barbanza, 770.000 adicionais na outra obra no Salnés, 360.000 nas urxencias do Hospital Comarcal de Cee e seguimos finalizando a segunda fase do Hospital da Mariña e tamén o plan director de Monforte. Como ven, seguimos co compromiso de mellorar os hospitais comarcais e o problema que temos son o número de médicos. Se tuviéramos médicos, evidentemente, estaríamos nunha situación bastante distinta co investimento histórico que estamos implementando a atención primaria e atención especializada hospitais. Seguimos en sanidade e creamos a Escola Galega de Saúde Pública
para ofrecer aos galegos os resultados de saúde pública que demandan, para dar continuidade á innovación e á actualización do coñecemento en saúde pública, para intentar captar talento en materia de formación de saúde pública e para respostar o que aprendimos durante toda a pandemia. Esta Escola de Saúde Pública se apoiará nas escolas xa existentes en Galicia, na Administración Xeral, na EGAP, e tamén na Administración Sanitaria, que é a Escola Galega de Saúde para os Ciudadanos e a Xencia Galega de Coñecemento en Saúde. Por tanto, é unha escola que impartirá os cursos, si son para persoas externas, na EGAP, e si son para funcionarios na Escola Galega de Saúde para Cidadáns e na Xencia Galega de Coñecemento. Felicitamos a Consellería e a Dirección Xeral de Saúde Pública que, a pesar de xestionar unha pandemia, tamén está poñendo os alicerces de unha maior formación en materia de saúde pública. No ámbito económico, destinamos 18 millóns de euros para distintas liñas do programa Galicia Exporta para axudar a 850 empresas e autónomos ao longo do ano 2020 para que podan exportar e seguir ampliando a súa cuarteira de clientes. Isto mobilizará aproximadamente 24 millóns de euros. O programa Galicia Exporta Digital, que, como comprenderán, se trata de abrir novos canles de comercialización ás empresas pequenas e aos autónomos, imos destinar 4,4 millóns de euros, e as axudas poderán chegar entre 14.400 e 80.000 euros por autónomo ou empresa. Nos programas Galicia Exporta Empresas e Galicia Exporta Organismos Internacionais, imos a beneficiar tamén a PEMES e autónomos e tamén asociacións empresariais, consellos reguladores, centros tecnolóxicos, e as dúas liñas importan 7,5 millóns de euros no ano 22. No ano 20 está pechado o programa, por darlles algúns datos se teñen vostedes interés por coñecelos. Este programa similar ao que acabamos de anunciar, no ano 20 chegamos a 584 proxectos financiados para incrementar a internacionalización da nosa economía. E, como saben, temos xa os datos de exportacións pechados a outubro, pensamos que aí por o día 20-25 de xaneiro tenemos os pechados a novembro, pero xa en outubro estábamos cun dato de exportación de 20.600 millóns de euros, un 23% máis que o ano anterior, a pesar da crise dos microchips e como afecta a industria automobilística galega. Seguimos simplificando trámites e agora estamos simplificando os trámites das subvencións para autónomos. A Dirección Xeral de Avaliación Administrativa da Consellería de Facenda acaba de promover e o Consello de aprobar o acordo que autoriza o pagamento anticipado de ata 80% da subvención concedida nun modelo de bases homoxéneo para todas as convocatorias de subvencións da Xunta de Galicia. É unha ferramenta común que permite a todas as consellerías concretar na orde que porcentaxe de anticipo se establece, cun límite do 80%, antes tiña que ser autorizado polo Consello, agora con este decreto base se autoriza ás consellerías. O vamos a facer a través de textos armonizados de bases. Tamén nos comprometemos a un tempo de resolución inferior a 6 meses en todas as convocatorias de subvencións, e o acordo nace da Lei de Simplificación Administrativa. E tamén o Consello aprobou hoxe un banco de criterios de variacións comúns nas órdenes de subvención da Xunta de Galicia. Se establece, por tanto, un criterio de que se debe de valorar e despois, en función da subvención e do tipo da subvención, as consellerías utilizarán algúns dos criterios base para implementar na orden da convocatoria explícita e poder así axilizar, como digo, en menos de 6 meses, a resolución das subvencións da Xunta de Galicia. Seguimos. Destinamos casi 2,5 millóns de euros a avanzar na sustentabilidade na actividade industrial ligada a fondos naturais. Esta orden nos permitirá chegar aproximadamente a 75 proxectos de empresas do sector mineiro, de rocha ornamental, de agua mineral natural, de explotacións de balnearios, os que teñan, por suposto, os centros de traballo en Galicia. Hai 5 tipos de axuda. Mellorar a calidade do aire e medio ambiente na minería, por tanto, reducir o pó e o ruído. Minorar ese pó e o ruído para os traballadores, outra liña. E a intensidade das axudas en estas liñas de mellorar o pó e o ruído, tanto no ámbito xeral medio ambiente como nos traballadores, estarán entre un 60 e un 40%, en función do tamaño das empresas, e serán entre 100.000 euros e 50.000 euros.
como cantidades máximas. Depois tamén metemos unha subvención de ata 50.000 euros para adquisición de equipos de eficiencia enerxética nos balnearios e tamén implantación de certificacións mineiras sustentables dentro das normas UNE para acreditar maior número de compañías mineiras certificadas na Comunidade Autónoma. Aprobamos o Programa Estatístico de Galicia 2022. Publicaremos 203 estatísticas. 154 son estatísticas propias, centradas no territorio, na poboación, na estrutura productiva, na tecnoloxía, e 49 enfócase na difusión e análise de información disponible en Galicia. O programa é o primeiro que sacamos dentro do Plan Galego de Estatística 2022-2026 e desenvolverá actuacións como proxección de poboación, estatística sobre esperanza de vida, impacto da COVID na economía e nas relacións laborais, sociais e familiares. Ademais, analizará polo miúdo a pesca, as fontes sobre o sector aeroespacial e incrementará o estudo sobre a renda dos fogares a nivel municipal, o paro, as afiliacións, as pensións. En definitiva, imos a seguir mellorando esta foto ampla que nos permite, a través do Instituto Galego de Estatística, tomar decisións en materia de política económica, política social, política presupuestaria, política de investimentos, etc. Cumplimos e estamos cumplindo o Pacto por Ferrol-Terra e creamos por primeira vez na historia da Comunidade Autónoma a Delegación Territorial da Xunta en Ferrol. Se trata dun órgano de actuación e de dirección da Administración Autonómica que aglutinará as dependencias administrativas todas dentro do seu ámbito territorial. Ao fronte da nova delegación estará un novo delegado ou delegada con un secretario provincial. No caso de Ferrol-Terra, como saben, propuxemos un pacto do Estado e propuxemos ao Estado sentarnos para ver a situación crítica que está vivindo toda a zona de Ferrol-Terra pola crise industrial, pola ausencia das fragatas, en definitiva, por todas as dificultades que está pasando aquela zona, o peche das pontes da central térmica, o peche da empresa de eólica. En definitiva, non temos nin siquiera resposta, non sabemos se interesa ou non, evidentemente, de momento non hai nin interlocutor por parte do Goberno de España. Nos imos a seguir insistindo, a situación de Ferrol é unha situación límite e imos a cumplir o pacto. E o pacto que propuxemos, entre outras cousas, é facer unha delegación da Xunta en Ferrol, que hoxe aprobamos por primeira vez na historia da Administración Autonómica. Chegamos a Xunta de Galicia con 55 delegacións e hoxe aprobamos a número 6. 4, unha por capital de provincia, máis Vigo, máis Ferrol. E así cumprimos o compromiso con Ferrol no que se refire á Administración Autonómica. Serán 20 concellos os que entren dentro do ámbito territorial de Ferrol-Terra e abranguerá a 187.000 veciños que son os que viven nos 20 concellos que terán como cabecera a Delegación Territorial da Xunta en Ferrol. Asinamos e autorizamos a Xenda Galega de Infraestructuras un investimento que supera os 500 millóns de euros en materia de estradas para o ano 22 e 23. Como saben, esta axencia fai outras cousas, fai centros de saúde, novos hospitais, etc. Pero no que se refira a estradas, 519 millóns de euros. Que imos a facer con estas estradas? Pois, ademais da seguridade viaria, a execución de novas infraestructuras, imos a facer dúas novedades. A mellora das paradas de autobús, para acadar unha parada máis segura para o autobús e para o peatón que se incorpora ao autobús, e tamén a digitalización das estradas, para que en Galicia o coche autónomo poda ser realmente un coche operativo coa digitalización de todos os kilómetros de estradas na comunidade autónoma. É un contrato que esperemos finalizar a finales do ano 23, principios do ano 24, ter digitalizado todos os kilómetros de estrada de competencia autonómica, que son máis de 5.000. Algúnas das decisións importantes financiadas con cargo a estos 500 e pico millóns de euros en materia de estradas serían finalizar a vía Ártabra, finalizar a primeira fase de autovía na de la Sarria e o enlace de vía de alta capacidade de Tui a Guarda. Estamos licitando en este momento como anticipado de gasto de 17 millóns de euros
distintas carreteras, unha delas importante é o acondicionamento de Folgoso do Caurel e outras estradas provinciais. Acometeremos novas vías de alta capacidade como a autovía a Ramallosa a Estrada, a continuidade do eixo Tui a Guarda e a continuidade de Nadela Sarria, segunda fase. E contemplaremos acondicionar tamén distintas estradas na comarca de Ferrolterra, na comarca do Ortegal, novo acceso a Viveiro, vía Madrid e tamén na Baixa Limia, que é o acceso de Celanova fronteira portuguesa. Todo isto está dentro dos 500 millóns de euros que acabo de referir. Ademais, esta axencia, como saben, está facendo outro tipo de infraestructuras, concretamente infraestructuras sanitarias, pero isto non está dentro dos 500 millóns, isto é aparte. Esta axencia de infraestructuras está facendo o Hospital Público Gran Montecelo, o Hospital de Ferrol, o Hospital de Ourense, os Centros Integrales de Saúde de Lugo, de Lalín, de Ourense e o Centro Integral de Saúde Olimpia Valencia en Vigo. E, ademais, esta axencia é responsable do novo edificio administrativo de San Caetano, que comenzaremos unha vez que xa está finalizando a demolición da estación de autobuses e, por exemplo, está executando a ampliación do recinto ferial IFEBI de Vigo. Por tanto, é a axencia máis importante de infraestructuras que temos na Administración Autonómica. Observatorio de Familia e Infancia, como saben, temos un observatorio desde o ano 19 e tomamos a decisión de reforzalo coa incorporación de UNICEF a este observatorio, onde se evalúan políticas fiscais, laborais, sociais, elaboración de plans e estrategias, armonización de actuacións da Administración Autonómica, etc. No ámbito da política social, seguimos tamén dando luz verde a unha iniciativa pioneira para actuar con anticipación ante as situacións de desprotección de familias desfavorecidas, con especial fincapé nos fillos. Creamos 2 espazos de preservación familiar, na ría do Barbanza e na comarca de Barbanza e na comarca do Salnés. Se trata de 2 centros de apoio integral a menores nos que identifican casos de desprotección leve. Trátase de evitar a súa entrada no sistema de protección e de conseguir o desenvolvemento pleno dos menores manténdonos no seu propio fogar. Haberá distintos servicios, atención temperá, intervención psicosocial, orientación para inserción laboral, etc. Destinamos 1,3 millóns de euros a estes 2 novos centros, ano 22, ano 23, e colaboraremos coas 2 entidades senlleiras no ámbito de infancia, que é a Fundación Meniños e a Asociación Areal. Seguimos con axudas ao feísmo. E temos que correxir os impactos paisaxísticos, tanto en vivendas como en edificios e equipamentos municipais. Recordarán que por primeira vez o pasado ano sacamos 2 millóns de euros de axudas e foi claramente un éxito. Solicitaron estas axudas máis de 445 familias en 178 concellos. A axuda eran 3.000 euros por actuación. O Goberno galego tamén inxectou a 66 municipios axudas para edificios de dependencias municipais ou para equipamentos públicos e chegamos a 222 municipios con actuacións contra o feísmo. Acabamos de autorizar que este mes se publique unha nova convocatoria de 2 millóns de euros para o ano 2022. Ahora simplificamos os trámites, reducimos a documentación, introducimos algunhas novidades técnicas. Se trata de pasar do feísmo ao fermosismo, porque Galicia é ben fermosa. O problema é o que facemos en algunhas construcións inacabadas ou en algunhas construcións desatendidas, máis os grafitis que lamentablemente reinan por doquier e que necesitamos ordenanzas municipais claras e específicas para loitar contra este atentado ao mobiliario urbano e ao mobiliario de todos. Facemos o balance do Fondo de Compensación Ambiental. Fondo de Compensación Ambiental. Recordarán que é o canon eólico. Levamos recaudado co canon eólico 216 millóns de euros. Sorprende moitas veces que se lle diga ao Goberno que ten interés nas empresas eléctricas. Pois ben, o interés é dicirlle ás empresas eléctricas que queremos que estén en Galicia, pero que paguen os impostos do impacto paisaxístico que supoñen os moliños de vento. E levamos ingresados máis de 200 millóns de euros en favor dos municipios onde hai parques eólicos e líneas de evacuación, o 50% e outro 50% que xestiona a comunidade autónoma sendo un imposto autonómico. No ano 2021 desembolsamos 11 millóns de euros, melloramos equipamentos medioambientais, eficiencia enerxética nos concellos
Este ano 2022 imos agora a autorizar unha nova convocatoria por 11,3 millóns de euros. 7,7 lle corresponden a axudas aos concellos e 3,5 serán para actuacións específicas de protección de medio ambiente. Seguimos mellorando os honorarios dos abogados e procuradores na quenda de oficio. Aboaremos 12 millóns de euros, 11 millóns para os colexios de abogados, 1 millón para o Colexio Galego de Procuradores, no período comprendido entre o último trimestre do ano 21 e setembro do ano 22. Este supón un incremento do 15% dos honorarios de quenda de oficio pactado ata o ano 2025, situándonos Galicia entre as comunidades autónomas que máis honorarios satisfacen e con maior intensidade e cantidade no turno de oficio na Administración de Xustiza en Galicia. Praga da couza da pataca, seguimos a traballar para a erradicación da praga da couza da pataca, que foi detectada no ano 15, levamos investidos 4 millóns de euros e permitiu a súa desaparición nunha treintena de concellos. Felicito a todos os empregados públicos que foron quen dende o ano 15 de loitar contra esta praga para poder volver a plantar pataca na maioría dos concellos galegos. Tan só non se pode cultivar a pataca en 6 concellos. Do resto, quedaron libres desta praga e, por tanto, salvo Cariño, Arteixo, Laracha, Muxía, Burela e Trabada, todos os concellos en Galicia volven a poder plantar a pataca con normalidade. Imos finalizando, se os parece. Fomentar a pesca sostible. Adicamos 2 millóns de euros para axuda a propietarios de buques galegos que realicen investimentos e fomenten a pesca sustentable. A poden solicitar para investimentos no barco que axuden a limitar o impacto da pesca no medio mariño, para medidas que melloren as condicións de traballo, de higiene e de seguridade da tripulación, para mellorar a eficiencia enerxética dos barcos ou para mellorar investimentos que aumenten o valor engadido e a calidade dos produtos. E, por último, autorizamos unha transferencia de distintos tramos da carretera provincial que pasa no termo municipal da Cañiza. Unha vez que a Deputación e o Concello se poñen de acordo, nos, por decreto, autorizamos simplemente esta transferencia. Mais nada, ata aquí o Consello da Xunta e grazas pola súa atención. Sí, boas tardes. Eu quería preguntarlle, vostede fala a miúdo de que hai unha limitación para incorporar médicos na sanidade pública. E quería preguntarlle que é o que lle impide que se incorporen máis médicos. Non falo de crear prazas de funcionarios, sino de contratar. E, de feito, acabase de abrir unha convocatoria para contratar a titulados sanitarios para facilitar, sobre todo, labores administrativas. Cal é o cálculo da Xunta de canta xente se vai contratar por esta vía? Gracias. A pregunta de que nos impide contratar máis médicos, a resposta é ben sinxela, é que non os hai. Isto é o que nos impide, que non hai médicos especialistas en medicina familiar e en pediatría para cubrir as vacantes de atención primaria, tanto de médicos de familia como de pediatras de atención primaria. Pero isto non é unha novedade, levamos falando máis de 2 anos deste problema e por iso pedimos ofertas públicas adicionais, unha convocatoria de MIR extraordinario, unha resolución rápida de convalidacións de médicos especialistas de outros países que están pendentes da convalidación no Ministerio de Sanidade, etc. etc. Dado que non obtivemos resposta a unha convocatoria extraordinaria de médicos de familia, e dado que a única ferramenta que se nos deu foi a incorporación voluntaria de médicos xubilados para axudar durante a pandemia, nos decidimos sacar unha convocatoria de médicos non especialistas, porque non teñen o título MIR, que nos axuden para disminuir a tramitación de altas e baixas durante a COVID. Acabamos de sacar a concurso esa posibilidad con un contrato de 3.000 euros mensuais. Veremos a ver cantos médicos non especialistas se poden incorporar para axilizar as baixas, ademais dos médicos xubilados. Médicos xubilados creo que se incorporaron 85, 86, e vamos a ver, insisto, creo que finaliza o prazo ao día 20 aproximadamente de xaneiro, vamos a ver cantos médicos se poden incorporar. Nos vamos a incorporar en función das solicitudes e durante esta aluvión de baixas que estamos tendo nos servizos sanitarios.
Sí, por favor, presidente. Un xornal publica que a Xunta enviou un requirimento ao Consello de Ministros protestando polo criterio de reparto de fondos europeos nese ministerio específico. Quería saber se tivo algún tipo de resposta e se hai alguna información por parte do Goberno Central sobre os criterios polos que se vai reser esa asignación de fondos. Sí, efectivamente, nos tiñamos advertido o Ministerio, neste caso o Ministerio de Traballo, que non podíamos aceptar unha decisión, na nosa opinión, ilegal no reparto de fondos europeos. Primeiro, porque as políticas activas de emprego son competencias das comunidades autónomas e o Ministerio de Traballo quedou cunha boa parte dos recursos para tramitar e para xestionar directamente polo Ministerio, escapando das competencias autonómicas e das competencias constitucionais que lle corresponden ás comunidades autónomas. Segundo, porque na conferencia sectorial se acreditou que había comunidades autónomas que tiñan unhos fondos adicionais os que se reparteron na conferencia sectorial e descoñecemos por que a esas comunidades lle deu un diñeiro que non pasou pola conferencia sectorial. E terceiro, porque evidentemente son decisións que entendemos non son conforme a dereito. A primeira, non transferir os fondos das políticas activas de emprego que lle corresponden a Galicia, e a segunda, distraer unha parte de esos fondos en beneficio de comunidades autónomas, normalmente, en todos os casos, salvo nunha, con gobernos socialistas, a Galicia e outras comunidades, pois nin se lle dá conta desta información. Nos enteramos por boletín oficial do Estado. Cando decidimos tomar esta decisión? Pois esta decisión a decidimos fai un mes. Nun Consello da Xunta, a mediados de decembro, tomamos a decisión, en primer lugar, de requerir, previa a vía xurisdiccional, o Goberno de España para que repoña o diñeiro que lle corresponde a Galicia en materia de políticas activas de emprego e para que deixe sin efecto un reparto discriminatorio en beneficio de outras comunidades, detraendo tamén unha parte dos fondos que corresponderían a Galicia. Tomamos a decisión de facer un requerimento previo antes de acudir á vía xurisdiccional. Estamos pendentes, lóxicamente, desa resposta. No caso de que ese requerimento previo non sexa atendido, pois acudiríamos á vía xurisdiccional. Pero esta decisión en Galicia adoptámola fai un mes, aproximadamente o día 16, 17, máis menos do mes de Nadal. Hai que ver a data en que se celebrou nesa semana o Consello, porque cando acordamos o requerimento previo e cando solicitamos por carta asinada por min o presidente do Goberno advertindo o requerimento previo a vía xurisdiccional para que repoñan os fondos de políticas activas de emprego á Comunidade Autónoma Galega. Esa era a pregunta, basicamente, non? No, polo que me trasladou a Conselleira de Emprego, de momento a ese requerimento non tivemos resposta. Vimos onte que a Comunidade de Madrid tomou a decisión de recurrir de forma directa, é dicir, a vía xurisdiccional, sin requerimento previo. Nos, de momento, imos a agotar a posibilidade de falar coa Administración Central antes de denunciala. Nos gustaría poder desbloquear este asunto sin ter que acudir á Administración de Xustiza. Foi o que fixemos co tema do IBE. Co tema do IBE intentamos de forma constante e continua negociar co Ministerio de Facenda que nos pagaran o IBE que nos debían e cando chegamos á conclusión de que non nos iban a pagar, tuvemos que denunciar o Goberno de España, cousa moi sorprendente que un goberno autonómico denuncie outro goberno por impago e obter unha sentencia do Tribunal Supremo a favor de que Galicia e Castela e León, que fomos as que denunciamos, nos paguen o IBE. Grazas a iso, pois se consignou 7.000 millóns de euros no presuposto do ano 22 para que todas as comunidades cobren o que Galicia e Castela e León reclamou vía xurisdiccional. Sobre este mesmo asunto, non sei se ten unha cantidade concreta, se pode cuantificar cal é a demanda de Galicia, cal é o persuizo por non recibir estes fondos. E, por outra banda, quería preguntarlle que vai pasar co plus dos médicos dos centros de saúde, tendo en conta que iba ligado á presencialidade, esa presencialidade non se vai cumplir previsiblemente pola sexta onda, e non sei se, ademais, os colexios médicos pediran que se retirara. Non sei que vai pasar con ese plus. Non teño a información exacta de cal é a reclamación de cantidade concreta de fondos, pero seguro que o podemos trasladar nas próximas horas. Hai que falar coa Consellería de Emprego. Isto facémolo en primeiro lugar porque é de xustiza reclamar o que nos corresponde.
E, en segundo lugar, para mandar unha mensaxe ao Goberno Central de que non pode, de forma unilateral, estar dando diñeiro de todos a unhas comunidades autónomas de forma directa, por fora da conferencia sectorial. Por tanto, ademais da cantidade, o importante, adicionalmente, é o procedimento. A forma é a garantía das cousas. Cando un diñeiro que lle corresponde ás comunidades autónomas se queda o Goberno para xestionarlo de forma directa, está incumplindo a lei. E cando o diñeiro que lle corresponde ás comunidades autónomas, antes de repartilo en conferencia sectorial, se distrae unha parte dese diñeiro en beneficio de 4 ou 5 comunidades autónomas do Partido Socialista e do Partido Nacionalista Vasco, evidentemente está incumplindo os criterios de funcionamento da conferencia sectorial. A cuantía podemos dar ya con exactitude nas próximas horas. En relación cos incentivos de atención primaria, non sei, porque non levo ese asunto de forma personal, pero o sentido común acredita que durante esta sexta onda o número de persoas que acudían aos centros de saúde supoñía evidentemente a necesidade de disminuir a actividade presencial nos centros de saúde, e a responsabilidade non é dos médicos, é da situación da pandemia. E, por tanto, durante esas semanas, o que dure a sexta onda, non podemos exixir unha presencialidade de pacientes nos centros de saúde por razóns de pandemia. E, por tanto, non podemos aplicar con rigurosidade o obxectivo de presencialidade. E hai que excluir as semanas nas que houve unha enorme aluvión de temas burocráticos como son as baixas, as altas, etc. Agora, a partir de agora, os protocolos cambian. Vamos a facer un protocolo o máis áxil na historia, que a baixa e a alta o mismo día. Sorprendente que o Ministerio de Seguridade Social considere que isto non é un tema seu. Si son os que van a ter que pagar as baixas. A administración que ten que pagar considera que isto non é un problema seu. Pois, en fin, esta é a primeira vez durante o tempo que levo na administración pública observando que o Ministerio que paga non lle importa o que custe nin o que ten que pagar. É unha cousa, insisto, que eu non coñezo antecedentes deste tipo con carácter xeralizado. Estamos falando de 100.000 baixas aproximadamente diarias. De todas as persoas que de COVID todas teñen dereito a 7 días de baixa, salvo os que non traballan. É dicir, as persoas menores de 18 que non están traballando ou as persoas maiores de 65 que son pensionistas. Por tanto, se pode producir en España por razóns de COVID unhas 90.000, 100.000 baixas diarias, a 7 días cada unha. E antes de tomar a decisión de si damos xa a alta de forma inmediata ou facemos algúns contactos previos para comprobar esa alta, se nos dice que fagamos o que consideremos oportuno. Pois na situación actual, o que consideramos oportuno para non colapsar o sistema sanitario é dar a baixa e alta de forma automática o mesmo día. Sí, presidente. Quería pedirlle unha valoración da polémica suscitada polas declaracións do ministro de Consumo a un xornal británico falando das granxas, da carne. Comprenderá vostede que despois de unha semana sin que escoitemos máis que críticas do Goberno contra ese ministro, lamentos do presidente do Goberno contra ese ministro, e o ministro non rectifica ningunha das súas declaracións, que estamos nun país onde o presidente do Goberno non manda no Goberno, onde os compañeiros de Goberno critican despiadadamente a un membro do Goberno, e dende ese membro do Goberno está blindado simplemente porque pertence a un partido político distinto ao presidente do Goberno. Isto, en fin, é unha cosa moi sorprendente. Eso en relación coa visión política deste asunto. É curioso, porque as críticas máis intensas, as maiores críticas e as maiores desautorizacións proveñen dos compañeros socialistas de Goberno. Eu non fixen ningún comentario ao respecto, salvo agora que vostede mo pregunta. Pero, escoitando o que dicen os ministros socialistas do seu compañeiro de Goberno, o ministro de Consumo, entendo que a situación ridícula na que se atopa o presidente do Goberno é importante. E en relación co que dixo exactamente, vamos a ver, eu creo que un ministro de Consumo
o que debería estar fundamentalmente preocupado neste momento é polos consumidores no prezo da luz que están pagando. E sobre eso non escoitamos nada. Se hai neste momento unha crise no sector de consumidores é o prezo da enerxía eléctrica. En nada se escoita desto o ministro de Consumo. Se estamos nun IPC do 6%, e resulta que o ministro de Consumo non se dedica a protexer os consumidores dese incremento histórico de prezos, un incremento do 90%, do 100% do prezo da enerxía, e non se lle escoita nada, escoitar e socavar o prestixio da nosa industria gandeira é algo, insisto, lamentable. Que acredita que sobran ministros e que sobran ministerios. E que o Ministerio de Consumo se resolvía cunha subdirección xeral nun ministerio, dado que as competencias de consumo están transferidas maioritariamente ás comunidades autónomas. Pero, en fin, estamos observando no noso país cousas moi sorprendentes. En vez de resolver os problemas, estamos creando problemas. A cabana gandeira galega é unha cabana gandeira saneadísima. Hai enfermedades que están erradicadas na comunidade autónoma e que existen noutras cabanas gandeiras noutros lugares de Europa. Por tanto, a cabana gandeira galega é de unha calidade excelente e a carne galega ten unha carnidade excelente. E o 76% das granxas galegas de vacún de carne ten menos de 100 animais, o 76%. E a media de censo por explotación son 22 cabezas de vacuno. Quen está falando aquí de macrogranxas en Galicia? Por tanto, insisto, estamos atacando a un sector que xa ten bastantes problemas do prezo da luz, do prezo da forraxe, do prezo do combustible, e en vez de facilitar as cousas, estamos atentando contra o máis sagrado, que é a calidade dun produto no mercado. E a calidade do produto da carne galega, e como a carne española en xeral, é excelente. E se pode comparar con ventaxa con calquer outro produto cárnico de calquer outro país do mundo. Sí, yo tenía dos preguntas en cuanto al reparto de los fondos europeos. Bueno, ya he entendido que están esperando a tener una respuesta y que no pasarán a la vía judicial. Quería saber si cuando fue la reunión sectorial ya manifestaron su disconformidad o es una reclamación que efectúan ahora a posteriori. Y por otro lado, en cuanto al tema de las altas automáticas, si ya se están generando esas altas y bajas a los 7 días desde hoy o porque hoy esa bajada tan notable. Bien, sobre fondos europeos, efectivamente nosotros en la conferencia sectorial ya advertimos que estábamos en desacuerdo con dos decisiones. Estábamos en desacuerdo que el Gobierno se quedase con dinero de las comunidades autónomas en políticas activas de empleo y estábamos en desacuerdo en comprobar que en el Boletín Oficial del Estado se le dio a comunidades autónomas de gobiernos socialistas y una nacionalista un dinero que se detrajo del Fondo Global de Políticas Activas de Empleo a las comunidades autónomas. Por tanto, lo advertimos. Lo advertimos oralmente, considerando que no obtuvimos ninguna rectificación. Lo advertimos hace un mes con un requerimiento por escrito, firmado por mí mismo y notificado al presidente del Gobierno. Por razones de prudencia no lo hicimos público, porque entendíamos que es un requerimiento previo y que, por tanto, esperábamos una respuesta del Gobierno antes de hacerlo público. Bueno, en el día de ayer se ha hecho público porque un medio de comunicación llamó para confirmar si nosotros también habíamos reclamado y, evidentemente, le contamos la verdad a ese medio de comunicación y hoy ha salido en los medios de comunicación. A nosotros no nos gusta tener pleitos con el Gobierno. Si podemos evitarlo, los evitamos y por eso intentamos hablar previamente. Si ese requerimiento previo a la vía jurisdiccional es respondido de forma que entendemos es adecuada, no habrá, por supuesto, reclamación judicial. En el caso de que, vencido el requerimiento, no obtengamos respuesta o la respuesta sea negativa, acudiremos a la vía jurisdiccional. En relación con la bajada de casos activos en Galicia, la bajada de casos activos de Galicia es como consecuencia de la aplicación del protocolo de los 7 días aprobado, quiero recordar, allá por la Navidad pasada, en el mes de diciembre, finales de diciembre, principios de enero. Lo que ha ocurrido, por tanto, es que cuando en los casos activos una persona infectada lleva más de 7 días,
automáticamente se le puede dar de baja. Por criterios de prudencia en la comunidad autónoma no estamos dando de baja a los que llevan más de 7, sino a los que llevan más de 10. ¿Por qué? Porque puede haber sintomatología entre el 7º y el 10º día y, por tanto, para no tensionar la necesidad de que los profesionales den bajas de forma inmediata, cogemos una horquilla de 10 días. Probablemente en los próximos días valoraremos, una vez que este protocolo entre en vigor, el de atención primaria de alta y baja automática, que espero entrará en vigor en los próximos días. Entiendo que si da tiempo el viernes, si no el lunes, martes de la próxima semana, pues automáticamente iremos ajustando y quizás en vez de menos de 10 días, pues esperemos menos de 8 días, menos de 9 días, en fin, el criterio de prudencia que nos marque la Dirección General de Salud Pública. Pero lo que hemos hecho exclusivamente es aplicar el protocolo. La cuarentena, recordará usted que estuvo en 14 días, después estuvo en 10 días, ahora está en 7 días. Antes sacábamos de número de activos a los 14 días, después a los 10 días y ahora a los 7. No obstante, todavía por criterios de prudencia lo sacamos a los 10. Por tanto, por eso hay un bajón de 24.000 personas en el listado de 70 y pico mil casos activos a 59.000 en el día de hoy. Muy bien, pues si no les parece, finalizamos el rol de prensa. Muchísimas gracias.